Saúdos, como están? O PP aprobou hoxe en solitario as ordenanzas fiscais de 2013 nun pleno extraordinario no que PSOE e BNG volveron reclamar medidas para paliar a suba do IBI. Fronte a iso, o que o Goberno salienta do texto é que os tributos quedarán conxelados o ano que ven. Non houbo sorpresas e as ordenanzas fiscais de 2013 saíron adiante esta mañá cos votos en contra de PSOE e BNG. E iso que a oposición reiterou que o texto contén moitos aspectos positivos, como a conxelación das taxas ou a posibilidade de fraccionar o pago do IBI. Pero a socialistas e nacionalistas pesoulles máis a suba que vai a experimentar o imposto de bens inmobles, derivada da revisión do catastro e dun decreto do Goberno Central. Por iso, o Bloque fala de auténtico catastrazo. Grazas a esa suba, vostedes pensan recadar 1.600.000 euros máis en concepto de IBI, até chegar aos 27,5 millóns orzamentados. Ese incremento na recadación non caerá do ceo, senón que sairá, evidentemente, dos petos das e dos contribuintes. Vostede, señora Serra, ten falado en múltiples ocasións neste pleno de catastrazo. Para nós, isto sí que é un catastrazo en toda regra e no peor momento posible. Na mesma liña pronunciouse o PSOE, que entende que só fai falta vontade política para paliar unha suba do IBI que cifra no 20%. A concelleira Marisa del Río cree que é demagóxico falar de conxelación das taxas cando o imposto que lle afecta a todos os composteláns medra tanto. Que a mí me parece certamente demagóxico facer unha intervención na que se di que os impostos están conxeados e que a veciñanza atope uns recibos do IBI que van subir un 10% anual como media. O Concello podería facer algo por mellorar a situación dos cidadáns, se ben non pode intervir. Sí, se pode. Non se pode intervir nin na actualización estatal, nin se pode intervir no valor catastral, pero o que sí que se pode facer é intervir no tipo impositivo que se está a aplicar. En resposta, a concelleira de Facenda comprometeuse a conxelar o IBI ou mesmo a rebaixalo se as cousas van mellor en 2014. Cecilia Sierra asegurou que o Goberno é sensible á situación económica e de aí a decisión de fraccionar o pago do imposto en 3 prazos: maio, agosto e novembro. Nosotros representamos la acción frente a la reacción. Cuando en el ámbito económico no podemos hacer nada ante ciertos condicionantes económicos, como acabo de decir ahora, por otras administraciones, intentamos aliviar o ayudar a las familias. ¿Cómo? Con el fraccionamiento voluntario del IBI, situando a Santiago dentro de las 7 ciudades gallegas como la ciudad pionera en este tipo de acción. No pleno tamén interviu o alcalde, que salientou que o PP foi o primeiro goberno de Compostela en conxelar os impostos. Nesa liña, Ángel Currás lembrou que na pasada legislatura Santiago era a segunda cidade de Galicia cos tributos máis altos e hoxe atópase no 5º posto. Despois do debate de hoxe, ábrese o período de alegacións ás ordenanzas fiscais que terán que volver ao pleno para a súa aprobación definitiva. E hoxe houbo pleno extraordinario no Pazo de Raxoi, pero tamén xunta de goberno. Nela concedéronse 3 licenzas para a instalación de ascensores no ámbito do Parque de Ramírez. Son actuacións que contan con subvencións estatais e autonómicas de ata o 70%. A pesar de non estar considerados como área de rehabilitación integral, os edificios do ámbito do Parque de Ramírez están recibindo varias subvencións, tanto do Executivo do Estado como da Xunta, para a instalación de ascensores. Na Xunta de Goberno desta mañá denonse as licenzas para 3 edificios. Se puso a disposición dos veciños ao personal do Concello para solicitar esas subvencións, que rondan en torno ao 70%, unha parte pon ao Ministerio e outra parte pon a Xunta. E esas subvencións o Concello que fai aos veciños é axudarlles a tramitalas. Foi esta e 2 máis que foron pola vía de urxencia que facilitarán a accesibilidade a estes edificios que, como sabedes, teñen 4 plantas e hai moitas persoas maiores residindo ali porque son edificios moi antigos. No capítulo de obras, o Goberno tamén aprobou o PEIM, un programa da Consellería do Medio Rural que financia con 100.000 euros obras en distintos camiños das parroquias compostelás como Lavacolla, Nemenzo, O Eixo e Marrozos. Noutra orde de cousas, o Executivo deu conta do pagamento de 300.000 euros que ten que realizar o Concello por unha sentenza de 1997. Trátase dun fallo relacionado ca reparcelación da rúa Travesa dos Vasquiños no marco do Plan Parcial da Almáciga. Para o Concello de Santiago, neste contexto, facer fronte a 291.000 euros supón un roto, porque a verdade é que non estaba previsto no orzamento,
temos que prevelo para o orzamento do ano que ven e, como sabedes, pois cada ano os ingresos son menores e, por tanto, pois isto é un quiebro máis nas arcas da Facenda Municipal que, insisto, froito da incompetencia, da mala xestión do goberno anterior. Nesta xunta de goberno tamén se estudou un informe da asesoría xurídica relativo a un recurso presentado pola empresa de telefonía R contra a contratación do servizo de informática, o que provoca a paralización do procedemento. No ámbito de benestar social, o Executivo aprobou subvencións para colectivos como a Asociación de Persoas Xordas e deulle luz verde a cesión de 2 pisos nas Fontiñas para a Fundación de Dano Cerebral Sarela e a Red Madre. E aínda no Pazo de Raxoi, o alcalde recibiu esta mañá a Asociación de Veciños A Ponderosa da Guadalupe para coñecer as súas demandas. Ángel Currás recoñeceu que este é un dos barrios máis abandonados da cidade. Esta era a primeira reunión entre a Asociación de Veciños e o alcalde dende a toma de posesión de Ángel Currás. No encontro falouse de temas relacionados co saneamento, o estacionamento, a rotulación de rúas ou os problemas de accesibilidade nalgúns bloques de vivendas. Segundo o Concello, o barrio da Guadalupe precisa unha intervención integral valorada en máis de 400.000 euros. Esas actuacións, comprometeuse o Goberno, serán executadas de forma progresiva a medida que exista disponibilidade orzamentaria. Saímos por un momento do Pazo de Raxoi para irmonos ata a Audiencia Provincial da Coruña, que hoxe noticia a súa decisión de arquivar provisionalmente o caso de María José Arcos, a moza compostelá desaparecida hai 14 anos en Corrubedo. A sala retirou, ademais, os cargos que pesaban sobre Ramiro Villaverde, o único imputado por estes feitos. A xuíza que leva o caso entende que non hai probas dabondo para celebrar un xuízo contra o Cámara de Televisión Española, que foi a última persoa en falar con María José Arcos o día que desapareceu, o 15 de agosto de 1996. A decisión da magistrada non significa que a Policía Xudicial continúe cas liñas de investigación abertas, que incluíron nos últimos meses distintos rexistros nas propiedades do sospeitoso, iso sí, infructuosos. En declaracións á Radio Obradoiro, o abogado da familia Arcos recoñeceu que a decisión da Audiencia Provincial da Coruña é un revés. Iso sí, Evaristo Nogueira quixo valorar positivamente o feito de que o arquivo da causa non sexa definitivo. A familia dixo manterá a súa tenacidade para que a investigación non quede pechada e se poidan abrir novas liñas que permitan esclarecer os feitos. Cambiamos de rexistro para falarlles da programación que ten preparada a Concellaría de Xuventude para os últimos meses do ano. Ademais de repetir o taller de coaching laboral, o Departamento de Adrián Varela ofrece un curso sobre fotografía nocturna ou un taller de stop motion. Xa de cara ao Nadal organizaránse 2 ciclos sobre artesanía de xoias e cociña. Tralo éxito acadado polas actividades formativas organizadas pola Concellería de Xuventude ao longo deste 2012, o Departamento de Adrián Varela pon en marcha 5 novos talleres antes de finais de ano. Repetirán experiencia co curso de formación en coaching laboral, unha iniciativa dirixida a rapaces que veñen de rematar a súa formación académica ou aqueles que non atopan traballo. Este curso, que terá 12 horas de duración, é de balde. Tamén é gratis o taller de fotografía nocturna que se vai celebrar os últimos xoves e venres de novembro no Centro Sociocultural do Ensanche. Unha das novidades ven da man do cine de animación, o coñecido como stop motion. Algúns, tivemos a oportunidade de disfrutar da premier do Apóstolo, a película de stop motion producida aquí en Galicia. Creímos tamén que era un bon momento para poder desenrolar un taller de stop motion. Como sabedes, é animación con plastilina. O obradoiro impartido por Mixto Films consiste na iniciación ao mundo da animación en plastilina. A proposta é a creación dunha curtametraxe animada na que os participantes desenvolven as diferentes fases das que consta a preparación e a dirección dunha curta de animación. Xa cun carácter máis festivo, Xuventude pon en marcha 2 talleres moi vencellados co Nadal. Trátase dun curso sobre artesanía de xoias e complementos e outro sobre cociña. Esta última é a única actividade de pago deste programa, cun custo de 20 euros. Adrián Varela tamén o víamos hoxe na inauguración na Igrexa da Universidade dunha exposición cas obras finalistas do certame Xuventude Crea na modalidade de artes plásticas. Este un concurso organizado pola Dirección Xeral de Xuventude co obxectivo de axudarlles aos mozos a difundiren a súa creatividade artística.
Xa sabíamos que os mozos galegos teñen potencial artístico e o certame Xuventude Crea demóstrao. A proba témola na igrexa da Universidade, que acolle dende hoxe unha exposición das obras finalistas do concurso na modalidade de artes plásticas. Na inauguración, o director xeral de Xuventude salientou a alta participación nesta iniciativa. E a verdade é que eu creo que este ano, esta edición, é un verdadeiro éxito de participación, un total de 245 proxectos diseñados e creados polos propios mozos e mozas galegos. A verdade é que é un éxito de participación importantísimo. A exposición poderase visitar ata o 9 de novembro. En ela podemos ver traballos en escultura, pintura ou fotografía. Propostas artísticas que, di o secretario xeral de Cultura, son aínda máis necesarias en tempos de crise. Necesitamos a creación artística, necesitamos a creatividade, necesitamos artistas, necesitamos industria alrededor da creación e da cultura, por suposto que sí. En ningún momento ninguén pode dubidar de que a cultura e a creatividade é algo imprescindible na nosa sociedade. No Xuventude Crea participaron máis de 300 mozos de entre 16 e 30 anos, autores de 245 proxectos en 11 modalidades artísticas. Os gañadores en cada unha delas recibirán un premio de 3.000 euros e os segundos e terceiros clasificados recibirán 1.500 e 1.000 euros respectivamente. Neste 2012 conmemorouse o centenario do nacemento de Eugenio Granel con dúcias de actividades que puxeron en valor a figura deste artista tan vencellado a Compostela. Agora, vense de publicar un catálogo que recolle o gran legado deixado por Granel e todas as claves da celebración deste aniversario. O Pazo de Vendaña acolleu hoxe a presentación dunha publicación chamada Centenario Eugenio Granel 2012, un volume no que podemos afondar en todo o acontecido neste 2012, no que se celebraron dúcias de actividades para lembrar o artista galego. Nese catálogo, no que tamén se repasa a vida e obra de Granel, inclúense textos realizados por expertos en arte e por amigos do pintor e escultor. Un homenaxe que, segundo o secretario xeral de Cultura, é acorde á aportación feita por Granel ao mundo cultural galego. Granel precisaba unha homenaxe, precisaba unha celebración acorde coa importancia que tivo e que terá na creación como unha persoa que aportou moitas cousas e que precisamos renovar, precisamos seguir difundindo, non parar nese labor de mostrarlle á sociedade, mostrarlle á cidadanía esas diferentes facetas que Granel desenvolveu ao longo da súa trayectoria creativa. No volume podemos ver o mellor das 6 exposicións co legado de Granel, que tiveron lugar en espazos tan emblemáticos como a Cidade da Cultura, o CEGAC ou o Museo do Pobo Galego. Contámoslles tamén que o vindeiro domingo, 4 de novembro, será o último día no que poderemos ir ao cine en área central. O peche das salas responde á próxima apertura do centro comercial As Cancelas, previsiblemente o 15 de novembro. O novo centro multitenda suporá un duro golpe para a área comercial das Fontiñas, onde xa pecharon varias tendas de multinacionais como Inditex. A intención da dirección é manter a actividade como centro de negocios e con establecementos de comercio de proximidade. Mentres, nas Cancelas xa ultiman todos os detalles para a apertura prevista para a segunda semana de novembro. Con 50.000 metros cadrados, a nova área comercial contará con firmas como H&M ou Primark, así como cun hipermercado Carrefour de 7.500 metros cadrados. Botamos xa un ollo a nosa axenda cultural con moitas propostas para o seu tempo de ocio. Imos coñecer tamén as previsións do tempo para os vindeiros días, como sempre, da man de Meteo Galicia.
Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada inestable con ceos anubrados e chubascos máis intensos pola mañá. Os ventos soprarán moderados do oeste e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. No venres, unha profunda borrasca deixará nos ceos anubrados en toda Galicia, con chuvias máis persistentes no litoral atlántico. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán moderados do sudoeste. Para o sábado agárdanse ceos anubrados e chuvias en toda a comunidade pola mañá e ceos despexados pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do oeste. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados, con chubascos máis frecuentes pola mañá. O vento será do oeste, moderado pola mañá e frouxo pola tarde. E as temperaturas non cambiarán. Os ceos estarán anubrados no venres con precipitacións. O vento soprará moderado do sudoeste durante todo o día e as temperaturas manteránse sen cambios. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos pola mañá, pero pola tarde abriránse grandes claros. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo, do oeste polo día e do sudoeste pola noite. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas, unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro hoxe co alcalde de Compostela, con Ángel Currás. Non se movan.